A chuvia non foi impedimento para que os gañadores das campañas comerciais desenvolvidas por Noia Histórica durante o confinamento recolleran os seus premios. Pois dentro da campaña de dinamización que Noia Histórica foi levando en colaboración con Discoteca Chocolate, tamén de Noia e da Asociación Galega de CCAs, pois co xeto de seguir dinamizando o comercio e levar un poquinho máis levadeira o que foi o confinamento. Estas dúas campañas celebráronse a través de Facebook, unha delas foi nunha xornada nocturna de discoteca en directo por DJ Telo, e a outra pois consisteu nun concurso que o premio era un vale de compra. María Jesús Quintáns resultou agasallada cun vale por valor de 50 euros na campaña Morriña de ti. No concurso de Facebook organizado por Disco Móvil Chocolate entregáronse 3 premios, unha sesión de disco móvil de 3 horas que recaeu sobre Laura Fajardo e 2 vales de compra de 50 e 40 euros respectivamente, que foron entregados a Sandra Blanco e Juan Rodríguez.